O diagnóstico do Alzheimer acelérase e hai novos tratamentos que ralentizan o desenvolvemento da enfermidade. A Asociación Galega de Axuda aos Enfermos con este tipo de demencias presentou hoxe unha guía para axudar os coidadores. Deambulación, agresividade, desinhibición, alteracións no sono son algúns dos síntomas do Alzheimer. Recoñecer estas anomalías, saber onde recorrer, como actuar e como tratar os enfermos nas distintas fases deste tipo de demencia é o obxectivo da guía que acaba de publicar a Gadea. A paciencia, o humor como os primeiros ingredientes que temos que ter como coidadores e coidadoras para que as persoas afectadas teñan a mellor calidade de vida posible, e tamén o coidador a coidadora, non? Ninguén nace aprendido, todos temos ese instinto de coidar, pero nunha enfermidade tan complexa é moi necesario tamén ter este tipo de información que ofrece a guía. A guía tamén está dispoñible na internet e presentouse hoxe nestas xornadas onde os investigadores do CIMUS expuxeron tamén as liñas de traballo que desenvolven para tratar de frear a enfermidade. En los últimos años se ha visto que la barrera hematoencefálica juega un papel muy importante en distintas enfermedades neurodegenerativas, no solo en la enfermedad de Alzheimer, también, por ejemplo, en esclerosis múltiple. Por iso buscan aquí dianas e fármacos que permitan manter esa estrutura. En Galicia hai unhas 70.000 persoas con demencia. O acceso ao diagnóstico precoz a través de técnicas de imaxe e mesmo en analíticas pode mellorar moito o pronóstico. Tamén o acceso aos recursos sociosanitarios de estimulación cognitiva.